Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, na Radio do Corazón da Mariña. Saúda o Ramón González, está Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil, que grava este programa para que non só o escoitades agora mesmo en directo, senón tamén para que poidades escoitar e ver cando queirades na canle de YouTube do Pescado Rubén Burela. Bueno, último tren para o Pescado Rubén Burela feminino, última xornada de liga, pero con posibilidades aínda de conseguir o título para o equipo que preparan Julio Delgado e máis Lucas, que se vai medir ao Alcorcón en Vista Alegre, como sabedes, en plenas festas de Burela. Así que pode ser un partido bonito, un partido emocionante, e a ver se pode resolverse tamén con un título de liga a favor das burelesas. Hoxe imos falar dese partido con Dani, coa xogadora do Pescado Rubén, e imos tamén falar tanto do traballo na base do club Laranxa, como tamén da Copa Diputación da S de Burela, que ainda está no torneo, con posibilidades tamén de levantar o trofeo, con Jairo. Son os nosos convidados de hoxe. Boa tarde, Dani. Moi buenas. Boa tarde, Jairo. Hola. Imos empezar pola actualidade do fútbol sala. E antes de comezar a falar con Dani dese encontro do sábado en Vista Alegre, imos rapidamente informar de un par de novas que trascenderon hoxe do equipo masculino do Pescado Rubén. Causará baixa Alex para a vindeira tempada. Alex Pérez, o gardameta, despois de 3 tempadas do madrileño aquí en Burela, chegou no 2015, o gardameta madrileño non vai seguir na disciplina do Pescados Rubén. Quen si seguirá é un canteirán, Elder, que vai cumprir o cuarto curso xa coa camisola do Pescado Rubén no primeiro equipo, despois un ano no que tuvo moito protagonismo nesta tempada, con moitos minutos, con moi boas actuacións, seguirá, como digo, vinculado ao club para a vindeira tempada. Desta maneira, xa son 4 xogadores os que vai ter os efectivos que ten de momento no plantel o Pescado Rubén. Son Renato, que ten contrato en vigor por 3 tempadas, Matamoros, que renovaba recentemente até o 2021, o primeiro fichaxe do equipo, que é o peche lucense Lucho, que procede do Levante, un xogador con moita experiencia, ex de equipos como Santiago Futsal ou Rivera Navarra. Iso, ata aí a actualidade do equipo masculino. Imos comezar a falar dese partido do sábado en Vista Alegre, xa conta atrás para o Pescado Rubén Burela. Como sabedes, sábado ás 6, horario unificado na última xornada de liga, todos os equipos van xogar á mesma hora. Despois de velo prácticamente perdido, moi difícil, o Pescado Rubén ten unha opción de levantar ese título na última xornada. Recordade que primeiro é o Atlético de Madrid, ten 70 puntos, o Futsi vai visitar ao Soto del Real no derbi madrileño. Segundo é a Universidade de Alicante, que ten os mesmos puntos. Terceiro é o Roldán, tamén con 70 puntos, ese trío de cabeza. E Alicante e Gimber Roldán vanse enfrontar en Roldán, en Murcia, segundo e terceiro clasificado. É un pouco agazapado está o Burela con 69 puntos, a un punto dese trío de cabeza. Con posibilidades de gañar a liga. Necesitan as burelesas que haxa un empate entre Roldán e Alcorcón, sería o resultado máis propicio, e que non gañe o Atlético, obviamente tamén facer os deberes e gañar o seu partido. Dani, despois de tantas voltas que deu a liga, contabas con chegar á última xornada nesta situación? Bueno, un punto que parece tan cerca, pero está tan lejos, sí. Pero hai que seguir creyendo, porque aunque sea 1% de esperanza, e que non esperábamos, pero el fútbol sabemos como es impredecible, ¿no? Exactamente. Entonces hay que... Pero bueno, tenemos que hacer el nuestro, y después lo que venga, y que sea positivo para nosotros, estaría
la hostia, ¿no? Perdón por la palabrota, porque coincide bien con las fiestas, con la gente. Espero que la afición pueda acudir al pabellón y que lo que he dicho antes, hay que hacer primero lo nuestro y después contar con la suerte, o que si es para ser nuestro será. Non é fácil que falle o Atlético de Madrid, o Atlético de Lamar Cardero, perdón, xoga contra además un rival como o Soto del Real da zona baixa. Bueno, outro partido, si é verdad que está moi igualado, pode pasar calquera cousa, claro, non? É outro derbi. Semana pasada tampouco pensábamos que iba a pasar e mira, é un punto dentro de su casa, así que hai que seguir creyendo hasta el final. Jimbe Roldán tamén es partidos directos. Partido directo, exactamente. Y nada, va a cambiar algo en la clasificación y entonces tenemos que seguir ya de cara a pensar en la Copa, porque son rivales que vamos a encontrar allí y hay que la mentalidad seguir la misma. Lembras en toda a experiencia que estás jugando a fútbol sala, recordas algunha liga que se decidira con 4 equipos con posibilidades na última xornada? Hace mucho tiempo, a lo mejor sí, pero hace mucho tiempo. Sí. El interesante está en eso, porque hacía muchos años que la liga no estaba tan disputada y espero que siga así, que no sea una liga de solamente 2 equipos, sino no, tampoco de 4, es más, que lo hace que haya más competitividad, ¿no? É positivo para o fútbol sala femenino. Por supuesto. Bueno, Alcorcón foi un 6-1, si non me equivoco, en Alcorcón ganas de revancha, supoño, tamén. Sí, un pouco, porque fuimos pensando que éramos un equipo de tú a tú y al final no era esta la ocasión, pero estamos en casa, tenemos sí un poco de ganas de revancha, pero también pensando en todos los aspectos de seguir creyendo que podemos ser campeonas y pensando también en la Copa, lo que podemos hacer con adversarios de un peso tan grande, ¿no? Y hay que tener un poquito de cada. Elas son un equipo que destaca sobre todo por la calidad individual que teñen, ¿no? Sí, tiene una buena plantilla, desde que empieza de titular hasta el banquillo, y va a ser un partido que no va a ser fácil, porque el nivel, las que entran y las que se cambian del banquillo, el nivel sigue lo mismo, entonces va a ser un partido de mucha intensidad y hay que estar preparado para lo que sea. Quizá un pouco Ana Luján a que marca un poquinho o ritmo do equipo, como ves? Sí, no, Anita Luján es la que el termómetro, ¿no? La que pone el balón, pero Isa García la que defiende bien, tiene una buena portera, tiene una buena plantilla, hay que tener respeto hacia este adversario, pero nosotros también estamos preparadas. Estuvimos la semana entera pensando en este partido, solamente este partido, y esperemos hacer lo que estamos haciendo hasta ahora, un buen trabajo, cometer pocos fallos para conquistar la victoria, ¿no? Falabas antes, Dani, dun factor que pode ser decisivo no partido, que é a afición, ¿no? Que Vista Alegre pues reme tamén polo Burela. Son las fiestas, esperemos que primero la afición pueda acudir y después nosotras con ellos podemos disfrutar todos aí aquí en Burela, ¿no? Que pensas que ten que facer ben o equipo? En que incide tanto Lucas como Julio, que falastes esta semana? Paciencia, y no comete errores infantiles, que contra un equipo que tiene potencial, que tiene experiencia, madurez, nos puede ser fatal, ¿no? Vamos deixar máis o balón a vos? Van defender máis arriba? Como credes que plantearán o partido? Vamos a esperar media pista, vamos a estudiar un pouco el adversario y según aí vamos ser máis agresivos, o depende de lo al principio del partido, sí. Porque elas son capaces de ter balón tamén, ¿no? Claro. Bueno, Dani, pois esperamos que saia todo ben, que podamos contar aquí en Xogo Bonito unha sorpresa, que sería, y nosotras, sería que la afición pueda acudir, que son siempre el sexto jugador, que siempre nos apoyaron, y por qué no, es el último partido, agradecer a esta gente que desde el principio estuvo con nosotros. Unha tempada que pode
pode rematar dunha maneira moi fermosa. Sempre queda todavía a Copa, non? Que é outro aliciente, outro título. Empezamos sin saber dónde íbamos a llegar e mira, tenemos la posibilidad aún e por que non luchar, non? Bueno, Dani, pues moitas gracias e que se dea todo ben este sábado. Ojalá, vosotros. Un placer. Pois, despois de falar con Dani dese partido, recordade o sábado ás 6 da tarde en Vista Alegre. Como os decía antes eran tarde de transistores, agora xa máis ben tarde de Twitter ou de WhatsApp para seguir os resultados dos outros equipos. Sábado 6 da tarde, horario unificado en Vista Alegre, ese Pescado Rubén Burela Alcorcón. Despois de falar con Dani dese encontro, de falar tamén da actualidade do equipo masculino, vimos falar con Jairo Campo un pouquiño do traballo de canteira que fai no Pescados Rubén Burela. Xa vimos falando semanas atrás con diversos monitores un pouquiño para ver as diferentes categorías, como traballan e bueno, como van formando un pouquiño as promesas do conxunto laranxa. Bueno, Jairo, no teu caso, canto tempo levas traballando co Burela Pescado Rubén na base? Este é o segundo ano. Segundo ano. Este ano levo os dos benjamines. O ano pasado compaginado con axudándolle a Fustes co xuvenil e o cadete, pero bueno, este ano por motivos laborales tampouco puiden comprometerme tanto, pero sí que estou botando mal coa categoría benxamín. Bueno, como son eses peques, eses benxamíns que son de 9 anos, 10 anos? Sí, son de 2008 e 2009. Están en terceiro ou cuarto de primaria. A ver, son buenos a esas edades, só queren xogar a pasarlo ben. Temos sobre 24, 25 rapaces nesa categoría. Equipos, imagino equipo A, equipo B, sí, non? Repartímonos. O Benxamín A son os nenos de segundo ano, os máis maiores, e no Benxamín B están os nenos de primeiro ano. Bueno, como é o traballo con nenos desas edades? Un poquinho que tentades inculcar, que premisas tedes? A ver, principalmente formalos como enfocando un pouco hacia a vida real, non? Formando personas, buscar resultado, que disfruten, que pasen ben, traballando aspectos como pode ser a técnica, o compañerismo, hábitos de higiene, un pouco vamos nesa línea. Eu creo que en todas as categorías penso que é unha boa idea, é a línea que temos que seguir nós e todos os clubes que traballan con nenos. Sobre todo a esas edades, non? Que son un pouco como esponxas, non? Sí, é cando ten que aprender tamén a perder, que sí que estaban que gañen algún partido porque a todos nos gusta gañar, a eles, a nós, pero é cando ten que aprender a perder, a aprender a levantarse, a traballar esos aspectos moito máis simples como o pase e o control, que ao fin e ao cabo é o que te permite traballar un futuro máis cousas. Imagino que os entrenamientos tamén, sobre todo tamén a esas edades, é importante que non sexan moi rutinarios, non? Que sexan novo, cada día sexa algo novo, non? Claro, por exemplo, bueno, a xente que estamos eu creo que se traballa moi ben, por exemplo, para ganar a quentar, pode dicir Dani, que nos axuda moito tamén, sempre facemos un ou dous xogos para quentar, sempre con balón, despois empezamos a traballar tareas de control, pase, bueno, enfocamos tamén moito a parede. Cosas lúdicas, non? Claro, sí, que o pasen ben, sempre acabar con unha situación real, un 5x5, a xogar. Bueno, esas edades, pues, moitos nenos ainda se están iniciando, non? Algúns empezarán no fútbol sala, un pouco para pais que nos poidan escoitar. Sempre tamén hai moita oferta de ocio por os nenos, non? Que beneficios ten o deporte para rapaces desa edade, 8 ou 9 anos? Eu sempre digo que ao fin e ao cabo esas idades o que ten que primar é unha iniciación multideportiva, que xogan a todo, é o que máis lles guste, que queren ir a baloncesto, a fútbol e a karte, as tres cousas, queren xogar a fútbol sala e ir a xedrez, pois tamén, de todos van sacar cousas en limpo, chegará un momento que dirán, oi, pois a mí gustame máis este deporte ou esta actividade que a outra. Moi interesante. Que pensades? Que se vos pasa pola cabeza a xente da base, a estrutura da base, cando vedes, bueno, por exemplo, este ano xente da canteira como Elder, por exemplo, como Renato, ser moi protagonistas, non? No primeiro equipo masculino. Está ben, eu creo que tanto para monitores como para nenos, porque
Eu porque levo pouco tempo, pero veixo a Fustes, a Mario, que xa eraban sobre 6, 7, 8 anos, son rapaces que pasaron tan pelos seus maus, non? Madar, que estivo en baloncesto tamén, entrenou a Renato Heller. Eu creo que ten que ser gratificante para eles que xogadores daqui de Burela que pasaron por todas as categorías cheguen a debutar e a ser importantes no primeiro equipo. Eu creo que é moi gratificante tanto para adestradores, e no aspecto de nenos, pois o mismo, teñen a alguén a quen verse no máis alto, e ademais non é que os vexan só desde a grade, senón que comparten adestramentos con eles. Eu vou entrar co Benjamín, estiveron comigo Elder e Colacha, Dani vai co Alibimbe, non? Con Michel, e a min axúdame tamén os luns Lara e Chus, e así que en todos os equipos todos os xogadores participan un día a semana ou dous, e ao final os nenos teñen un contacto cercano a eles, que é o que se busca. É importante ese contacto, non, Dani? Tamén esa, bueno, pois que os nenos aprendan tamén a convivir con vos e vos vexan. É un cambio de experiencia, ¿no? Aprendemos de ellos y ellos también un poquito de nosotros, de nuestro trabajo, nuestra manera de actuar en pista, que a veces es un poco diferente, ¿no? Tú fuera tienes es más tímido tal y la pista ya se nota totalmente diferente, es más suelto, habla más con tus compañeros, entonces son cosas que se aprende con el deporte. Imagino que tamén disfrutades da espontaneidade dos nenos, non? Dos espontáneos que son. Yo particularmente voy a casa muy contenta porque te sacan sonrisa, aprende de ellos, tienen son sanos, ¿sabes? Las cosas que dicen no tienen maldad y eso es gratificante. Bueno, Jairo, para ti 2 anos na canteira do Burela, bueno, como está sendo este segundo ano, como te ves dentro do club, que tal está indo todo? Ben, cómodo, así que, como te comentei, este ano só levo os Benjamins, que é o que me permite o tempo, porque tamén teño que compaxinar co outra entidade de Burela, co fútbol, e máis co traballo, pero moi cómodo, aprendendo, tamén busco para formarme, cursei o ano pasado o nivel de entrenador de fútbol de curso o básico, este ano fixen o UFAB, fixen na vida tamén o de fútbol sala de Mondoñedo, vas aprendendo un pouco daqui e dali, ao final é moi importante leválo á práctica. E se tens 2 equipos, pois podes ver o que funciona, o que non funciona, e ir adaptándote un pouco ás circunstancias de cada grupo, que todos os grupos son diferentes, hai cousas que che van valer con un ano en Benjamines e ao ano seguinte non che van valer. Todos os días aprende, polo tanto, non? E bueno, foi un gran ano para a canteira. Sempre falamos dos resultados, non só están os resultados, senón que hai un traballo detrás, pero bueno, os resultados tamén suelen reflejar un traballo, non? No caso da canteira do Burela, un equipo campeón de división de honra como juvenil A, o cadete tamén gana o grupo norte da Liga Galega, subcampeón galego, o que falábamos antes, non? Dous xogadores con moitísima presencia no primeiro equipo. A verdade que un ano internacional, a internacionalidade de Nito, que me esquecía, un ano realmente con moitos premios, non? Para o vosso traballo. Sí, o que te comentaba antes, vese que chega unha etapa en cadete juvenil, pois que se ve o esforzo. De feito, o cadete este ano era un grupo que, polo que me comentou Mario Fustes, que eu non estaba daquela, que sufriran moito de infantiles, porque lles costaba competir, pero bueno, vas a entrenar e traballar fútbol sala, non? Porque a mí hai equipos de Galicia que traballan máis fútbol e compiten a fútbol sala, e a certas idades pois impónse a forza e non os aspectos específicos do fútbol sala, pero chegan a cadetes e juvenis, así que se igualan moito as forzas, e neste caso, pois, por sorte, declínanse para os clubs que traballan o fútbol sala. Pois aí está a progresión, como dis, deses rapaces, bueno, dos cadetes que bueno, pois que tiñan peores resultados quizá en categorías en categorías anteriores, sendo máis pequenos, pero que bueno, que agora son capaces de, bueno, pois de conseguir fitos como ese, como o subcampeonato galego. Pois despois de falar con Jairo Campo da canteira, imos seguir falando con Jairo Campo neste caso de fútbol. Imos falar da Sociedade Deportiva Burela, que vai xogar
o día 2, se non me equivoco, ás 7 da tarde na Veiga, contra o Cervo. Vai ser o partido de cuartos de final da Copa da Deputación. E bueno, aí está o Burela entre os 8 mellores da competición. E imagino, Jairo, que, bueno, unha vez aquí con ganas de seguir adiante. Sí, a ver, xa te comentábamos que íbamos xogar. Foi unha semana, Marcos e eu. Unha vez que empezamos, pues, tamén vimos que había unha posibilidade de que a final fora no Anxo Carro, en Lugo. Queres que non, pues, incentivounos un pouco. Fomos avanzando rondas, pasando a deste anterior fin de semana, que era un pouco máis complicado, que era co Folgueiro, que foi un equipo que compiteu moi ben todo o ano. Unha vez pasada, agora temos estes cuartos co Cervo. Xa chegados os equipos intentar chegar á final o máis longe posible, que non chegamos, que non pasa nada, que tamén xogamos un pouco polo feito de seguir adestrando un pouco, xogando os partidos o fin de semana. Como decías, bueno, e desde de sacar adiante unha eliminatoria contra o Folgueiro que estivo aí peleando con vos polo ascenso hasta o último día, e bueno, van o Cervo, que é un equipo acaba de conseguir o ascenso a segunda autonómica, militou este ano en terceira autonómica, pero bueno, sempre se iguala moito a cuestión neste tipo de eliminatorias, e máis con un derbi de rivalidade municipal, non de proximidade. Sí, é un derbi, partido único, eles veñen tamén nunha boa dinámica, fixeron unha boa tempada. É o fin de semana nas festas de Burela, que sempre tamén é un hándicap para todos os equipos. É un fin de semana complicado, pero bueno, que saque adiante o mellor e listo. Bueno, trascendeu esta semana tamén que, bueno, xa semanas antes Abel xa comunicara que non seguía cando o día do ascenso, prácticamente do ascenso de categoría do campeonato de liga para o Burela. E bueno, trascendeu esa chegada de Jaime, non? Que é un ex-xogador do Burela de moitos anos, que supoño que conocedes ben, non? Sí, dicía a prensa hoxe, pasou por das categorías inferiores do Burela, adestrou os cadetes, pois estuvo en Rúa, queres que non, estou seguro que nos seguiu ano pasado, seguiu-nos amigo da Abel, sabe moi ben como se estivo traballando este ano e medio con Abel, e creo que pode seguir o traballo que fixo el. Ademais, é unha persona de Burela, conoce o club, conoce ao 80% o 90% da plantilla, que iso é moi importante. Pues quería preguntarche por último, xa para rematar, por o entrenador que se vai, por Abel, que nos contas del, que nos dices desta tempada? Xa non desta, tamén da anterior. Creo que chegounos con situación complicada, tiñamos unha situación complicada no equipo, e que non se lle pode reprochar nada, ao final casi nos salva. Este ano pois cumpliu o obxectivo, que era ascender á primeira de cambio. Respétase que non queira seguir, ao fin e ao cabo, non sei se é por motivos persoais ou porque non lle apetece, pero bueno, hai que respetalo, el cumpliu os obxectivos. Moi ben, pois moitas gracias por estar aquí, Jairo. Noraboa polo traballo ao longo da tempada na base, e bueno, pois a seguir escalando posicións na Copa de Diputación, a seguir escalando eliminatorias. Graciñas, un placer terte aquí. Imos falar brevemente de básquet, xa rematamos co programa de hoxe. Sinalar na máis, bueno, pois o éxito do Club Baloncesto Burela Alas de Mariposa, do alevín feminino, que, bueno, proclamouse, gañou a medalla de bronce no campeonato galego de minibásquet da categoría. O conxunto burelés tiña que xogar contra o Xuventude Cambados, que non se presentou, e bueno, pois xogou en semifinales contra o Xinzo, perdeu 66-71, e bueno, pois despois conseguiron a medalla de bronce. Un éxito
polo cal pois, foron recibidas no Concello por Alfredo Llano, por o alcalde, que tamén recibeu pois, a Margarita Moreira, xogadora do Durán Maquinaria Ensino, que, como sabedes, pois, ascendeu á máxima categoría do básquet feminino español con esa presencia desa xogadora do Burela, de Marga Moreiras. Pois despois de falar de básquet, despois de falar de fútbol sala, máis de fútbol, despedimos o programa de hoxe e vamos vos deixar con Pepe Beinó, parolando, o último programa do curso, acaba parolando, pero non se acaba a radio porque vai dar pé, vai comezar outro programa radiofónico, outro proxecto que é a Mariña Maravillosa, un programa que, bueno, pues que se vai emitir os xoves no mesmo horario e que vai ir repasando un por un nos concellos mariñaos, nos 16 concellos mariñaos, pois os encantos de cada concello, os reclamos turísticos de cada concello, así que animámosvos a escoitalo, animámosvos a seguilo tamén en Facebook, podedes facelo na páxina de Mariña Maravillosa, e tamén teñen pois un sorteo, un concurso de, bueno, pues para elixir a mellor maravilla turística da comarca da Bisbarra, podedes votar e optar a premios, así que, bueno, se queredes máis información, pues podedes conseguila nesa páxina de Facebook de Mariña Maravillosa. Nada máis, deixámosvos, como digo, con Pepe Beinó, o último por hablando do curso. Foi un placer, moitas gracias por estar aquí, e a vindeira semana máis xogo bonito. Ata daquela. Radio A Burela, 107.7 FM.